Como valora vostede a Idade Media dentro da historia de Galicia? A Idade Media eu valoroa dunha forma especial. Eu creo que, a pesar de estar ser investigador de historia moderna e contemporánea, nunca de Idade Media, teño en fin, unha certa pasión pola Idade Media, pero, alén diso, creo que a Idade Media é donde é a época na que realmente se construye os fundamentos, se construyen os fundamentos da Galicia actual, da Galicia que chegou até os anos 70, 80 do século XX. É dicir, o modo de asentar sobre o territorio, a xemonía sobre el, o peso das pequenas e medianas labranzas, a organización dese territorio, a rede urbana, que tamén en grande parte é reformada a partir da romana, creada de novo prácticamente, solo ficaron en pé pois Lugo, a cidade máis grande, máis importante de Galicia ata a época contemporánea, que foi Santiago de Compostela, é unha cidade medieval europea, pero é unha cidade medieval. Por tanto, a Idade Media creo que é esencial, incluso para o que hoxe temos como expresión de Galicia, o propio patrimonio, por exemplo, que é unha dos incentivos e alicientes que hai, por exemplo, para que a xente visite Galicia, para que a coñeza, para todo eso, pois basicamente é un patrimonio de raíz medieval. Hai algún patrimonio anterior, pero non nada comparable ao que hai no mundo mediterráneo, que é romano ou grego, o que sexa, non? Aquí, ainda habendo eso, que sei, as murallas de Lugo e moitos outros restos romanos, o fundamental do patrimonio é medieval. Medieval e despois moderno, época barroca, que tamén aportou moito. De modo que a época medieval eu creo que é esencial para entender a Galicia moderna e contemporánea. No seu libro de referencia sobre a historia de Galicia, a Idade Media é tratada con unha exquisitez metodolóxica salientable. Sí, gracias. Sí, tentei facer eso, sí. Pero tamén é verdade que non é só o mérito meu. Foi un mérito de un grupo de investigadores formados, eu creo que baixo a batuta de José Ángel García de Cortázar nesta facultade. Despois viñeron outros e todo isto que puxeron as bases moito máis vinculadas ás correntes de historiografía europea que antes había, non? Porque da Idade Media sabíamos moito a través de López Ferreiro e da escola, digamos, eclesiástica que había de estudios históricos en Galicia. Toda a xeración nós e os seminarios todos galegos non se ocupou moito da época medieval, ainda concedendo moita importancia ao Camiño de Santiago e a cidade de Compostela. Ocupouse máis da época antiga, da época romana ou castrexa, sobre todo. De modo que, sí, a época medieval nese sentido é fundamental. Eu aprendi moito nos textos, por exemplo, de Hermelindo Portela, de Marigano Pallares, de Fernando López Alsina, de todos vós que están na especialidade de historia medieval. Para min, ademais, foi moi importante porque iso me permiteu conectar con un autor que me inspira moito, que é Otero Pedraio. E Otero Pedraio tiña moitas intuicións sobre moitos aspectos da historia de Galicia, incluída a medieval, pero non tiña unha formación adecuada, porque non había coñecementos, ainda que leu documentos e todo eso, pero non tiña unha formación tan experimental como a que hoxe podemos ter a partir desta nova escola de historia medieval da Universidade de Santiago, despois que se estendeu á Universidade de Vigo, especialmente no núcleo de Ourense, non? Todo iso creo que me permiteu facer integrar ben a historia medieval, a época medieval na historia de Galicia. E logo hai outro punto que tamén é moi importante, é que eu concedo moita importancia á formación do reino portugués ou do reino de Portugal. Iso aconteceu na Idade Media, e concedo moita importancia ao Camiño de Santiago como mecanismo de vinculación coa Europa carolinxia, bueno, coa Europa post-carolinxia, non carolinxia, e coa Europa, en fin, sobre todo de xemonía borgoñona, non?
da Idade Media Central, e con Roma. E todo isto, pois, lévame a darlle moita importancia á época medieval. Nas diferentes reescrituras do libro afectaronlle tamén a parte medieval, non? Sí, un pouco, sí. Bueno, un pouco, Sobre todo bastante. o último incluso eu recordo que o di, non? Explícitamente. Sí, porque, bueno, o último, nese último, por exemplo, reescribín moito dúas partes. Unha que é o enlace da Baixa Romanidade coa Alta Idade Media, que me parece que aí había un oco, un burato negro, e outra a crise baixo medieval, que tamén estaba, nas miñas primeiras versións polo menos, estaba un pouco esquemática, non? Creo que o máis importante foi o que se foi sabendo, por exemplo, de toda a época do Reino Suevo, da cristianización de Galicia xa na época de Martiño de Dumio, de figuras importantes como Rosendo de Celanova, como o Conde Santo, en fin, e incluso unha revisión do que é o propio feito xacobeo, que sabemos moitas cousas de carácter así máis ben eclesiástico, pero a vinculación co que é a propia cidade, a creación dunha cidade a partir dun santuario, que me parece que é unha idea moi feliz e que ainda hai que explotar máis, e a condición que eso xa está en Otero Pedraio, de ser Santiago a última das grandes urbes europeas creadas, bueno, hai urbes creadas na época contemporánea por efecto de industrialización, pero na época medieval e moderna é evidente que Santiago pues, ten un papel esencial. Todo eso me levou a reescribir unha parte deso. Se fai unha edición posterior, cousa que xa cada vez é máis difícil, pois tal vez haxa que reescribir algo máis. Tamén me interesou moito, que antes consideraba un asunto, digamos que non era propio do historiador, e toda a parte cultural, e toda a parte incluso do que eso Tabani chamou unha provincia hispánica creada en Galicia a través da cultura literaria, da práctica da poesía lírica, da poesía satírica, todo eso que antes se consideraba en parte solo ou como unha prolongación do que era a influencia provenzal, ou como algo que sucedeu xa no novo reino portugués. Agora hai máis documentación que permite pensar que Galicia en si mesma e Santiago en particular tuvo unha importancia decisiva na creación desa forza cultural literaria. Eu recordo que en algún texto o profesor Díaz y Díaz afirmou coa súa proverbial perspicacia que nesta época Santiago non era periferia, que era centro. Isto é unha idea moi feliz que eu creo que é fecunda, que hai que seguir traballando sobre ela, non? Porque por veces temos a tendencia a pensar que nós estamos aquí perdidos nun océano que non sabe moi ben o que é. Galicia foi centro, e o reino de Galicia foi centro, e isto que hoxe creo que debemos recuperar sin ningún xovinismo. Non fai falta ser xovinista para eso, só fai falta ter unha capacidade de análise coherente do que son os feitos históricos. Que para vostede o reino medieval de Galicia? É un reino ambiguo, porque formalmente é un reino, pero coa creación do reino de Portugal quedou amputado. Entonces é un reino céntrico. É un reino formalmente como tal, pero salvo na época de Don García, en fin, isto non digo eu, dixo Burguía e outros, non conseguiu ter unha dinastía propia, unha dinastía de seu. Iso non quere dicir que este reino non funcionase institucionalmente, e non funcionase como referente, e non funcionase tamén como, certo modo, como contrapeso na coroa de León e na coroa de Castela. Pero tuvo a maldición, e creo que esta é unha maldición que tamén actúa na historia, de quedar non sen nome, senón sen identidade institucional, que só a dá unha dinastía, unha monarquía. Esta é unha limitación bastante grave, bastante seria. É verdade que aquí na Catedral de Santiago hai un panteón real. O panteón real deberamos permitir pensar que había reis.
É verdade que o que están aí enterrados son figuras da realeza, pero eran figuras da realeza porque naceran aquí, ou eran parentes, non eran reis de Galicia auténticamente, eran reis de León e Castela. Isto creo que é isto inicia unha especie de ambigüidade que recorre moita parte da historia de Galicia, non? Que é e non é, que é e non é. Con esa temos que xestionala, admitila e incluso sacarlle proveito. Salientaría algúns persoaxes como moi importantes na Idade Media galega? Sí, claro. Creo que, bueno, hai unha fundamental, que non só na Idade Media, senón en toda a historia de Galicia, que é o arcebispo Diego Xelmírez. Porque creo que frente a mala prensa que ten nalgúns ámbitos o arcebispo Xelmírez, especialmente na prosa de Castelao, que o considera como unha especie de traidor, tamén temos a visión contraria, entre eles de Otero Pedrallo, de ser un príncipe do Occidente, un príncipe da Igrexa, non? Eu creo que Xelmírez fixo unha aposta que como é frecuente na historia, no momento podes ter razón e a longo prazo non na ter. Que nos tendemos a pensar que as cousas se toman, as decisións se toman para sempre sin ningún, e que se toman e son actuais, pero non recuperamos as razóns polas que se tomaron naquel momento. Que isto é o mellor, é o combate que o historiador ten que librar sempre contra o anacronismo. Todo Xelmírez quedouse coa parte mellor da Galicia. É a parte máis culta, a parte máis poboada, a parte con máis vésenas en todo o seu equipamento patrimonial. Poño un exemplo. A comparación coa da Catedral de Santiago coa Catedral de Braga, que era outra cidade que era rival, digamos, deste territorio, ten pouco que ver, porque non hai color. O sea, a Catedral de Santiago é infinitamente máis rica, máis brillante, máis europea, con máis solucións artísticas orixinais, non só o Pórtico da Gloria, senón toda a súa propia concepción, as súas fachadas, etc., frente a unha catedral chea de almenas como é a de Tui, ou especialmente a de Braga. Entón aí está a mostra de como esta parte da Galicia lucense era unha parte que tiña moitas posibilidades e que tivo, ademais, a ventaxe de poder vincularse coa parte máis occidental de España e con Europa e con Italia e algo máis. Entón, ten un personaxe central que marcou moito a historia de Galicia. Esta aposta máis ben cultural, pero con dirección eclesiástica, con infinidade de mosteiros, de mosteiros e de abades, moitos deles procedentes da Francia borgoñona. Isto marcou a historia de Galicia ata a época da desamortización. Por tanto, isto non é todo culpa, nin responsabilidade, nin mérito de Gelmírez, pero Gelmírez encarna eso. O sea, Burguía decía, copiando un pouco a Voltaire, que hai personas que encarnan os séculos, non? El dicía o de Luís XIV, Voltaire, ou como podía decirse de Alejandro Magno, ou de César, ou de outras figuras así. Eu creo que realmente Xelmírez encarna un século. Non o século XII, un século inteiro, e encarna unha etapa central da historia de Galicia. No meu libro de historia chamalle, seguindo un pouco os clásicos, Era Compostelana, porque aí está. Logo, se tuvera que escoller máis, eu creo que é moi importante Martiño de Dumio. Martiño de Dumio porque foi o gran catequista, o gran organizador eclesiástico, o que, de algún modo, tratou de combatir todo o que había de priscilianismo, e todos os feitos religiosos paganos ou non paganos, pero que acabaron sendo definidores dunha cultura milenaria. A todo punto que mesmo os nomes dos días, agora aquí perdeuse, pero na época medieval e moderna estaban vixentes, como está en Portugal, eran nomes ordinais, non nomes que teñen que ver co santoral romano. Era segunda, terza, cuarta, quinta, sexta, o que sexa, feira. Isto me parece que é un síntoma da importancia que tuvo, por exemplo, esta figura.
Logo, creo que hai outras figuras na época medieval. Hai unha que é moi emblemática, máis pola relectura que se fixo dela na época contemporánea que pola importancia que tivo no momento, que foi Pedro Pardo de Cela, o mariscal Pardo de Cela. É evidente que é susceptible a súa peripecia biográfica de construir un mito, e por tanto xa é importante por isto, pero non é comparable no momento en que estamos analizando, non é comparable a Xelmírez ou a Martiño de Dume. Pode ser moito máis importante na cultura galega contemporánea, especialmente na creación dun mito nacional. Esa é outra cousa distinta. Bueno, podríamos despois engadir outros, en fin, o mestre Mateo pois é un xenio da arte europea e algúns xograres ou trovadores tamén, en fin, pero non sería cousa de facer un elenco polo mío. Eu quedareime con estes 3-4 nomes. E acontecementos salientables, Hai algún. Hai un sobre todo, hai un que é esencial, que é a creación do Reino de Portugal. Esa creación do Reino de Portugal é unha escisión dunha comunidade que tiña bastante unidade cultural, desde logo unidade espacial, xeográfica, unidade que lle deran o propio Imperio Romano, era unha Galaequia estendida hasta o río Bouga. Houve razóns para que se fixese eso. Houve tamén unha sorte de escisión entre estirpes galegas diferentes. De feito, unha parte das clases altas, algúns nobres galegos estaban na corte da Reina Teresa, o que se chama daquela, que chaman as crónicas os indinos galegos, contra os que se revoltou o fillo da Reina Teresa, Afonso Enríquez, ou despois o rei, o que iniciou a dinastía enriquina, ou dinastía, perdón, alfonsina. E, por tanto, este é un feito decisivo, porque que sucede? Que, na miña opinión, pues, toda a historia medieval está marcada pola expansión cara ao sur. A historia dos reinos perinaicos, dos reinos do norte da meseta, os reinos da cornisa cantábrica incluso, están marcados por un avance cara ao sur e a loita a través da guerra contra un enemigo, na que tamén participou Galicia, claro, a través de Santiago e do apóstolo Santiago como un mito que axudou a vencer e todo eso. E nese sentido o territorio galego quedou como truncado, porque non se incorporou a evolución do Reino de Portugal, non se incorporou institucionalmente, quero decir. O propio rei Afonso Enríquez chegou case até o Algarve, ou sin case, bueno, foi ferido xa na altura do río Guadiana, por tanto ocupou xa grande parte do actual Portugal, só no primeiro nome desa dinastía. É dicir, que a finais do século XII xa estaba casi concluído o sustancial dese reino portugués, e que se fixo tamén en grande parte, como recorda moitas veces Xosé Matoso, o historiador portugués, está urxido e está movido pola guerra, por facer a guerra. E a guerra concita moitas pasións, moitos intereses, e unha certa cohesión, dá unha certa cohesión política tamén. En cambio, Galicia non fixo a guerra. O reino de Galicia non fixo a guerra, fixo de forma indirecta a través de León, etc., pero non fixo a guerra. Ese feito pareceme esencial. Hai outros despois, pues, en fin, moito menores, pero son importantes as guerras irmandiñas dentro do contexto galego? Pois sí, evidente que sí, pero son fenómenos que, bueno, poden ser homologables un pouco, os comuneros, as germanías, que foron un pouco despois, é dicir, que serían previas, que Galicia adiántase moitas veces a outros lugares en contra do que pensamos, que imos sempre detrás. Hai moitos momentos históricos que Galicia vai diante, que anticipa o que fenómenos que van a pasar. E as guerras irmandiñas, especialmente a última, a grande guerra irmandiña, pois foi unha confrontación social, institucional, unha parte da nobreza coa igrexa, os campesinos por outra parte, as mesocracias urbanas, en fin, que todo o reino, en certo modo, se mobilizou, non? E tivo como consecuencia, pois, unha reordenación profundo do reino.
até o punto que, como dicían os cronistas da época, os reis Isabel e Fernando puxeron a cada un no seu sitio, cual é unha frase moi dura. Non é o mesmo que a doma e castración, pero está cerca. Pero claro, houve unha remodelación de todo. E isto é un feito que, bueno, sucede, como se ve no pleito Tavera Fonseca, que está escrito pois con 50 anos de distancia, se basa nunha especie de, como se dixéramos agora, nunha historia oral, e nos recordos dos protagonistas, que poden ser certos, ou algúns non selo, pero que en todo caso foi moi sentido pola poboación da época, non? E isto é o que lle dá tamén unha gran dimensión, na miña opinión. As institucións máis relevantes da historia medieval de Galicia, cales vostede destacaría? A institución fundamental é a Igrexa de Santiago. A Igrexa que non é só a catedral, a Igrexa como organización que controla un territorio enorme, unhas archidióceses tamén, fais un arzobispado que controla tamén unha grande parte do territorio de Galicia, que isto creo que é a institución fundamental. Logo, os concellos urbanos que nacen na orla litoral en conxunto, pois son tamén un fenómeno bastante moderno, non? É dicir, todas as cidades que están desde Bayona até Ribadeo, que están máis ou menos organizadas por mesocracias urbanas, por pequena burguesía comercial, polas ordes mendicantes e non polas ordes vieitas ou cistercienses, son tamén dignos de destacar. O propio, bueno, e ainda non que non é unha institución, o propio Camiño de Santiago pois é unha construción desde o punto de vista, digamos, referencial, esencial para tamén asentar a propia Galicia medieval. Logo hai unha multiplicidade de institucións, porque mosteiros, Celanova, Oseira, os grandes mosteiros cistercienses eran un poder en si mesmos. Eran como grandes núcleos, como grandes cidades, pero nos lugares apartados, non? Isto non lle podemos chamar a institucións nun sentido clásico político, pero eran realmente moi decisivos na ordenación do territorio e no dominio das almas e dos corpos, e das labranzas e da división do traballo sobre o territorio. Ademais de vostede, que é un dos grandes referentes na construción da historia medieval, da historia de Galicia en xeral, me gustaría preguntarlle si vostede considera que hai algún autor, pero referido só a parte de medieval, que marcara un antes e despois, ou se hai un ou máis que marcara un antes e despois na súa obra. Deles ou na miña? No, deles. E se quere tamén na de vostede tamén, nas dúas. Bueno, autor, eu creo que o primeiro creo que hai que reivindicar a Viceto. Viceto tuvo grandes intuicións. Era un mal historiador, pero era un bon escritor. O sea, un escritor ao modo do Walter Scott. E creou, como dixo Risco, unha simbólica de Galicia. Isto é mérito en gran parte Viceto. Por moito que Murguía fose o seu grande enemigo, o seu develador e todo eso. Logo hai un historiador que creo que foi moi importante, que é López Ferreiro. López Ferreiro casi marca un antes e un despois no que se supón historia diplomática erudita basada esencialmente en fontes, no que despois se chamou positivismo, pero que realmente todo o que se sabe da Igrexa de Santiago, non só dos seus dominios e patrimonios, sino tamén da súa arte, da construcción da catedral, etc., pois ten que depender de López Ferreiro, dependeu de López Ferreiro. Posteriormente houve un tempo, creo que de certo abandono ou de menos interés pola historia medieval, como xa dixen antes. Creo que foi moi importante logo as xeracións novas universitarias que ven na historia, ven na arte, incluso na literatura, modularon bastante e renovaron a historiografía. Eu creo que a escola que deixou aquí García de Cortázar foi moi importante. Xa non mencionei antes nomes como Hermenegildo Portela, que Maricarmen Pallares, Fernando López Alsina e logo os discípulos deles, que son moitos.
Creo que na historia da época medieval foi moi importante Serafín Orlejo, porque foi o que colocou, en certo modo, o feito artístico galego en dimensión europea, cunha calidade interpretativa de fontes clásicas, de fontes procedentes pois, do mundo greco-latino, sobre todo, e anteriores, que lle permitiu interpretar pois, e renovar os estudos sobre a época medieval desde o punto de vista artístico. E, bueno, despois xa dixen antes tamén que por exemplo, todo o que fixo o italiano Tabani, Giuseppe Tabani, e a escola italiana en xeral, a escola italiana de estudo da literatura e da cultura da Galicia medieval foi moi importante. Infelizmente non houve moitos bons historiadores portugueses, pero case ningún deles se ocupou de entender aquela parte que fora a Galicia e que desde o século XII non foi. Esta é unha limitación, bueno, incluso nos clásicos está moi pouco presente, que Herculano ou Oliveira Martins está moi pouco presente nos estudosos da época máis nacionalista e republicana do século XX, e está, pero non está o debido no mellor historiador para min que na época medieval deu Portugal no século XX, que é Xosé Matoso, de modo que tampouco nos podemos beneficiar deso, nin tampouco, como pasa por exemplo en Cataluña ou incluso na Coroa de Castela, que hai estudiosos estranxeiros que se ocupen desta época. Aquí houve os estudiosos, pero son estudiosos que están un pouco seducidos polo Camiño de Santiago, pero non pola propia historia política, por exemplo, da Galicia medieval. Cataluña pois tuvo un gran experto que era profesor xa de Harvard, que non me acordo, agora fóisemos Santo Oceo. En Francia houve grandes expertos sobre Cataluña medieval e tamén sobre Castela, e xa non digamos sobre Al-Ándalus, pero isto aquí creo que foi máis fraco, non? Pero bueno, non está, a época medieval non estuvo privada de cultivadores, ni moito menos. E no seu libro? No meu libro de influencia? Sí, a máis. Bueno, a influencia máis, aparte dos que dixen antes xa dos historiadores aquí da Universidade de Santiago, da época miña, un pouco maiores que a min, hai unha pegada importante de Otero Pedraio, hai unha pegada de Murguía, non tanto, un pouco de López Ferreiro, para circunscribirme ao ámbito galego. Tuve sempre moi en conta, por fas ou por nefas, a Matoso. Porque Matoso explica Portugal, pero no fondo me está explicando o non Portugal, a Galicia que non foi parte de Portugal. Entón, procurei de algún modo pues, seguir as súas obras e non lin todo o Matoso, pero en fin, frecuenteino con bastante insistencia durante moitos anos. A historiografía previa ao século XIX, como a valora vostede sobre a historia medieval de Galicia? Bueno, pois non é unha historiografía que, en certo modo, está basada sobre todo sobre institucións máis particulares, ou cidades, por exemplo, ou mosteiros, decir, que sei, pois, a Orden Beneditina, ou a cidade de tal sitio, ou tal outro. Eu creo que non tuvo un desenvolvemento como puido ter, que sei, pois, na historiografía castellana ou na historiografía portuguesa. Pero, bueno, eso quizás sexa por limitación miña. Sí, é verdade que houve unha historia na época moderna, por exemplo, que foi bastante apologética, que acuñou moito a idea de reino de Galicia, e que no Ronsel que deixou incluso Conde de Lemos co seu
famoso texto, opúsculo, panfleto, chamado El Búho Gallego, pois deixou aí unha estela de reivindicación de Galicia que despois seguiron por unha vía ou por outra moitos, Huerta y Vega e tanto que chegou a ilustración e chegou a incluso a algúns ilustrados non historiadores como Sarmiento como Feijóo, pero a historiografía anterior foi unha historiografía como foi en bastantes partes de Europa, non unha historiografía xeral de carácter que hoxe podríamos chamar nacional, senón historia corporativa, historia dunha diócese, dunha cidade, dunha estirpe, en fin, que iso que é o que caracteriza moito a historia pre-século XIX. Cree vostede que a historiografía medieval de Galicia adaptouse ás exigencias do método histórico actual? Sí, eu creo que sí. Eu creo que xa insisto moito neso, xa insistí neso, pero eu creo que sí, hai... Claro que creo que aquí houve bastante influencia máis do que podemos chamar a escola de George Duby que da escola medievalista inglesa ou alemana. Pero xa non só con George Duby, senón con moitos outros, creo que non se podía explicar todo o que supuxo a historia da paisaxe medieval, dos dominios monásticos, da estrutura e dos lógica dos poderes medievais, que isto está contado en moitos outros textos. En fin, pensemos que sea pois, en Kantorovich, pero Kantorovich hai un no mundo solo, non houve repetición del. Entonces, eu creo que a historiografía galega se modernizou moito, en xeral. E a medieval non foi das que quedou atrás, e moito menos. Foi un campo de traballo extraordinariamente cultivado, e creo que metodolóxicamente moi ordenado. Na época de López Ferreiro, non hai que esquecer que el fora estudiar na escola diplomática. Estudiar na escola diplomática era como estudiar na École des Chartes francesa. É cando o historiador dialoga cos documentos e trata de lelos e entendelos neso que se chama unha lectura lenta. O filólogo e o documentalista tenden a ler lentamente os documentos para poder interpretalos da mellor forma posible. Non só non é unha lectura rápida e dice aquí te pillo, aquí te mato. Eso, López Ferreiro tamén estaba ao seu modo, o día. Pero claro, non tuvo seguidores, non tuvo continuadores. Entón, eu creo que houve aquí nesta facultad pois algúns profesores antes da chegada de García de Cortázar que fixeron algúns esforzos, algúns foron profesores anduriña, tipo Antonio Vieto, algúns que se dedicaron a época medieval, pero pouco, tipo Carmelo Viñas, incluso don Ángel Rodríguez pois fixo unha labor meritoria máis ben como arquiveiro, documentalista, paleógrafo, pero documentalista, e non tanto como historiador estrictamente. Houve unha escola de paleografía forxada na tradición de Galindo, de Usón, especialmente de Canellas, que despois continuou Manuel Lucas e algúns dos seus discípulos que tamén foron importantes para, digamos, o coñecemento do acervo documental medieval, non? Pensamos todo o que publicou do Manuel Lucas xustamente nos anos 80, 90, especialmente na edición do Castro, naquele grupo que formou no ICI con Isaac Díaz Pardo, que foi realmente memorable, non? Isto tamén forma parte da renovación. Se renovación en fontes, renovación en problemas, renovación en preguntas, renovación en obxetos de estudo, non? ¿Cree que ha sido suficientemente estudiado el papel de las mujeres? Creo que hubo, na época medieval, quizá máis atención que noutras épocas que se prestou ao papel da muller. Tamén é verdade que na época medieval o papel da muller é relevantísimo. Primeiro porque aparece con frecuencia como titular de moitos patrimonios, ou ela en sí mesma, ou
en conxunción co seu marido, non como na época contemporánea que había que pedirlle permiso ao marido para facer unha venta ou unha compra ou cousa así. Na época medieval e moderna a muller ten autonomía, máis autonomía da que nos parece. E logo están as figuras que destacaron ben por accións singulares, eu que sei, María Castaña ou así, ou María Valteira, senón tamén dentro do que é a cultura literaria medieval, en fin. A figura da soldadeira foi moi importante, de que teña un punto de sátira e de crítica sobre isto. Houve figuras medievais galegas ou de orixe galega que marcaron épocas, por exemplo, Inés de Castro. Inés de Castro é un mito romántico e hoxe sigue sendo considerado un mito en Portugal, pero que temos o deber tamén de reivindicarlo máis en Galicia, que a fin de contas era da linaxe dos Castro, e anda que a súa irmá está aquí no Panteón Real, ela foi soterrada en Portugal, pero é un mito que pode ser partillado perfectamente, e así sucesivamente, non? Creo que a muller, home, non podemos nin traspasar as ideas do mundo liberal e de xemonía masculina ao pasado, nin tampouco facerlo á inversa, pensar que o pasado é como pensamos hoxe. Entonces, creo que temos que ter un equilibrio neso, pero é evidente que a atención que se está prestando á muller na época medieval, como na época moderna, na época contemporánea, incluso unha colección de textos sobre historia de mulleres na historia de Galicia, creo que é significativa desta sensibilidade, non? Como valora vostede o coñecemento popular sobre a Idade Media galega? Bueno, valoro non sei como dicilo. Creo que ten moitos competidores, ou ten un competidor desleal, que é o mundo castrexo e o mundo antigo, non? Porque moito do que pasou na Idade Media, en parte, se transmite, se retrotrae aos tesouros dos mouros, sí, pero despois tamén aos castros e así. Por exemplo, vemos nas festas que se están inventando agora, pois hai festas medievais, por exemplo, a festa esta de Naraío, de Moeche, que é unha loita entre dúas estirpes, pero a festa que ten máis éxito é As de Lucos, por exemplo. As de Lucos é a rememoración inventada, naturalmente, de pasos da historia romana, que ten xeito, sí, porque faise nunha cidade con murallas, con moitos restos romanos, con moitos o museo está cheo, ten moitos destos restos, e hai, como dicía Murguía, a cada pouco que botes un picachón no chan da cidade sale unha mostra do lucro romano. Bueno, entón aí ten o seu xeito, pero a época medieval tuvo que contender constantemente coa época castrexa. Fixen un texto nese sentido que se chamaba Castelos frente a Castros, ou contra os Castros, non? Para chamar a atención sobre o feito de que o que privaba no imaginario contemporáneo na historia de Galicia, non? Houve unha época en que privaron totalmente os Castros. Despois houve un repunte medieval, sobre todo, hai que decirlo, no exilio. Por exemplo, en Buenos Aires, a conmemoración de Pardo de Cela, a edición de textos medievais, foi moi intensa. Se interesáballes moito isto. Por qué? Probablemente porque isto os remitía a unha visión máis laica e menos étnica da historia de Galicia. E máis en vinculación con unha escola histórica que naquela altura había en Buenos Aires moi importante, que era a escola histórica que podemos encarnar en José Luis Romero, un dos grandes historiadores en lingua española do século XX. José Luis Romero foi o primeiro que incentivou, por exemplo, a Reina Pastor a estudar as revoltas compostelanas do século XII. Foron presentadas en algunha revista, por exemplo, do exilio galego, como unha mostra da vitalidade do pobo galego frente aos señores.
e frente aos seus opresores. Era unha lectura, podemos dicir que socialista do pasado, non? Incluso comunista, se me apuras, non? Ten un punto de situación, de linguaxe de situación, pero equilibrou un pouco o peso dos castros, o peso en fin, da etnia, da raza e da fixación para sempre desde un momento determinado do que debía ser a historia deste povo. O propio Tero Pedrao dice en algunha altura que cando chegaron as águias romanas a este territorio xa tuveron que axoenllarse frente ao poder que había nos castros. É dicir, que estaba todo feito. E que as águias romanas tuveron que adaptarse, máis ou menos, sobrepoñerse a aquilo, pero estaba todo feito en esencia. Entón, dá a idea de que, bueno, a historia é como un continuo, que hai un principio esplendoroso e o resto é como unha evolución ou unha decadencia dese principio. Entonces, sí, a época medieval non está ainda de todo, creo que non está de todo explotada neste punto. Cree vostede que hai algún mito histórico ou historiográfico galego ou non galego que marcara o entendemento da historia medieval de Galicia ou a escritura da historia medieval de Galicia? Bueno, mito non sei. O feito, desde logo, o Camiño de Santiago, o feito xacobeo. Iso marcou a historia de Galicia en dimensións non só galegas, sino españolas e europeas, non? Algúns outros feitos que puderon ter un punto de mito, pois sí, por exemplo, antes citaba o mariscal Pardo de Cela, a leitura que se fai dele na época contemporánea é extraordinariamente interesante, porque crea un referente tamén histórico, interno, político, non étnico, pero que ao propio tempo expresa esa existencia dunhas imaginadas, que non eran tal cousa, libertades galegas. Entón, se houve alguén que defendeu as libertades galegas no século XV frente á opresión dos imperialistas dos exteriores, dos que viñan de fora, ese mito é dunha enorme eficacia. Imaginemos incluso que escribiron Villar Ponte, se pensemos no que escribiron Villar Ponte e Ramón Cabanillas, o Mariscal, o drama do Mariscal, esa imaxe do Pardo de Cela que é atrapado e apresado por unha delación, porque hai un traidor. E os traidores tamén definen as patrias. Non só os heróis, senón os traidores. Hai un traidor que lle falla. As forzas que asaltan o Castelo de Frouseira atrapan a esta figura. Levan a Mondoñedo e deciden decapitala. A súa muller, como sabedes, foi a Valladolid a implorar clemencia do rei de Castela e no texto dramático esa clemencia foi concedida e ven toda presa, pero chegando a Mondoñedo, na ponte do Pasatempo, ali é distraída por dous taimados cónegos que evitaron que ela chegase coa cédula real para evitar que fose decapitada. Logo despois é descrita nas coplas populares esa decapitación como un acto de total injusticia. E incluso a cabeza do mariscal sai rodando pola praza da catedral até a porta e síntese que dice por 3 veces credo, credo, credo. Que máis forza sentimental, mesmo poética, ten esta imaxe de Pardo de Cela. Moveu moitas vontades na Galicia do século XX, especialmente na emigración e no exilio, e non tanto, quizá, na propia Galicia. A historia medieval é moi plural, e podemos encontrar cousas moi distintas nela. E incluso no futuro encontrar cousas que hoxe non vemos, porque as perlas non están sempre á vista de todos.